A plataforma SOS Sanidade Pública continúa mobilizándose para reclamar unha sanidade digna en toda Galicia, especialmente na comarca do Salnés, xa que é a comarca que atravesa a peor situación sanitaria de toda a comunidade. Para mostrar que xa están fartos da situación, a plataforma ten convocada unha manifestación masiva para o vindeiro 14 de outubro en Vilagarcía. Esta semana é moi importante, unha semana de moito traballo, estamos contando ca axuda tamén dos concellos. Os concellos están moi concienciados porque son os concellos que están en contacto directo cos ciudadanos, ven a problemática que vai a máis. Dende a plataforma agardan unha gran resposta, xa que os propios concellos poñeran autobuses a disposición da veciñanza para viaxar a Vilagarcía. As expectativas son altas porque a xente cada vez que vamos a recoller sinaturas está apoiando moitísimo, concellos, plataformas, os compañeros das ambulancias, todos en xeral están apoiando moitísimo e se prevé que sea unha manifestación masiva. A plataforma agarda que a manifestación sexa un berro que poña de manifesto que a mala situación do Salnés xa traspasou todos os límites. Digamos que un berro de auxilio e unha chamada de atención porque a sanidade está en perigo, a sanidade pública, a que é de todos, a que nos fai iguais a todos ante a enfermedade está en perigo. Canto máis deixemos que se deteriore, máis traballo vai costar recuperala. Entonces non podemos seguir deixando que isto siga máis. Temos que defendela entre todos, é a sanidade de todos, e todos temos que sair a defendela. Ademais da manifestación, dende a plataforma continúan recollendo sinaturas para presentar unha iniciativa no Parlamento galego. Este luns a recollida tivo lugar en Ribadumia. Estamos intensificando a campaña para a recollida de sinaturas para a iniciativa legislativa popular, para salvar a sanidade pública, sobre todo a atención primaria. Intensificamos esta campaña, este fin de semana estuvemos en Cambados, estuvemos en Vilagarcía, en Sanxenxo, e hoxe comezamos tamén en Ribadumia. Cada vez son máis os concellos que se están sumando a esta recollida de sinaturas. A mala situación sanitaria do Salnés queda patente en concellos como de Meis. Este luns a súa alcaldesa denunciou que a vila contasou cun médico. Por iso, invitou a toda a veciñanza a que apoie a manifestación do venres para mudar a situación.